Xuro ser fiel ao meu mandato como vicepresidente primeiro. Como vicepresidente segundo e conselleiro de Presidencia. Como conselleiro de Cultura, Educación, Formación Profesional e Universidades. Como conselleira de Política Social e Xuventude. Os 7 homes e 5 mulleres que acompañarán a Alfonso Rueda no seu equipo tomaron esta mañá posesión do seu cargo. 2 vicepresidentes e 9 conselleiros compoñen o gabinete do novo presidente da Xunta, no que se manteñen todos os membros do goberno de Feijóo. Galicia non necesita volantazos nin xiros radicais de 180 graus. O que necesitamos é seguir prosperando co sentidiño co que viñamos facendo a toda agora. O que funciona ben non debe tocarse, debe millorarse, debe complementarse, pero creo que é importante deixar que siga funcionando como estaba funcionando a toda agora. A principal novidade, a incorporación do presidente provincial do PP da Coruña, Diego Calvo, como vicepresidente segundo e conselleiro da Presidencia. Empezamos unha nova etapa con retos apaixoantes, intentar mellorar todas e cada unha das situacións que nos atopemos. É certo que se leva feito moito traballo durante os últimos anos, pero o meu obxectivo, presidente, será intentar mellorar o legado que deixas na Consellería de Presidencia. A experiencia de Diego no sector público, a súa experiencia política, a súa capacidade para traballar con equipos, a magnífica disposición que me mostrou sempre para integrarse, para ser un máis neste goberno, para axudar e pedir axuda, para mí unha garantía. O resto do gabinete, así como a súa estrutura, continúa sen grandes cambios. Repite como conselleira de Política Social Fabiola García, a ribeirense que tomaba posesión tamén en lingua de signos e a única que como Rueda ten orixe na nosa contorna. A súa carteira ten un pequeno matiz o incorporar na súa denominación Xuventude. Algo semellante ocorre tamén con Educación e Cultura, que suma no seu nome Formación Profesional. En ambos casos xa eran competencias súas. Tamén continúa a fronte de mar Rosa Quintana, a única que como Rueda permanece no Executivo dende o 2009. Iniciamos agora unha nova singladura, cun novo patrón, pero estamos firmemente convencidos todos de que seguiremos novo rumbo. Esta tripulación está a túa disposición e a de toda Galicia. Rueda, que manterá as competencias de turismo, pediulles a todos os conselleiros que continúen a traballar como toda agora. Con mesmo impulso, con mesma ilusión, e se é posible, porque sempre é posible, millorando todavía máis, que creo que vamos a conseguir. Logo do acto de toma de posesión, o novo goberno botou a andar coa celebración do seu primeiro Consello da Xunta.